María del Carmen Pérez continúa na súa andaina de axudar os máis desfavorecidos, unha andaina que comezou hai xa 17 anos de xeito totalmente altruísta e que agora continúa coa formación desta asociación que leva o seu nome. Dende xa están traballando na campaña solidaria de cara ao Nadal coa recollida de roupa e alimentos. Simplemente agradecemos un montón a lo que es las familias y las personas que pasan dándonos ropa, alimentos para esta gente que se entregará el 21 de diciembre. El 21 de diciembre se entregará lo que son los lotes de alimentos. La ropa pueden venir a cogerla cuando la necesiten y que nos entreguen, dependemos de quién nos traiga, ropa, calzado, enseres, de todo, porque aquí se reparte de todo. No pasado ano axudaron a 257 familias de toda a provincia de Pontevedra. Este ano xa están no mesmo camiño. María del Carmen Pérez non ve de momento que a crise marche da sociedade. A presidenta desta entidade lembra que a roupa xa se pode recoller en horario de tardes a partir das 4:30 neste local situado en fronte de Casal de Ferreiros. La ropa la pueden venir a buscar cuando ellos quieran por aquí. Todos los días a partir de las 4:30. Lo mismo que pueden traernos ropa para nosotros poder darla. Así que se queren aportar o seu graniño de area e axudar unha boa causa, poden facelo colaborando con esta asociación María del Carmen Pérez. O horario para deixar roupa, alimentos, xoguetes ou todo o que vostedes decidan é a partir das 4:30 da tarde neste local, como xa dixemos antes, situado en fronte de Casal de Ferreiros, no concello de Poio.